Boa tarde a todos e a todas. Retomamos a sesión deste pleno coas preguntas de resposta oral. A primeira quenda é para o Bloque Nacionalista Galego. Primeira pregunta para a señora Beira. Grazas, señora alcaldesa. Cal é o motivo polo que o Goberno municipal aínda non trouxo a pleno a aprobación definitiva do catálogo do pexón? Sí, boa tarde. Pois, porque aínda non se remataron todos os trámites necesarios, pero que estamos impulsando co máximo compromiso de traer a nova aprobación plenaria a nova catalogación. En novembro de 2018, a anterior corporación municipal aprobamos inicialmente unha modificación do pexón para a incorporación de elementos ao catálogo. Consideramos que o expediente de modificación do catálogo aprobado inicialmente naquela altura protexía elementos e inmóveis moi interesantes como o edificio da Citroën na Avenida de Oza, o edificio do Observatorio Meteorolóxico, a lonxa do Gran Sol, a viaxe de Bisma ou outras edificacións que nos falan da historia da nosa cidade e de como foron nacendo os nosos barrios. E consideramos máis que oportuna esa modificación, xa que na aprobación final do pexón de 2013, na época do goberno do Partido Popular, había clamorosas ausencias. Moitas desas ausencias foran denunciadas públicamente polo Bloque Nacionalista Galego naquel momento, como podía ser a do propio edificio da Citroën. E visto o visto, tiñamos razón. O pexón recollía inicialmente a protección deste inmóvel situado na Avenida de Oza, que, por certo, é da autoría de Andrés Fernández Albalat Lois, pero o Partido Popular decidiu, contra a opinión do redactor do Plan Xeral, retiralo do catálogo. E hoxe en día o edificio ten a autorización para ser demolido. Non chegou a tempo a modificación de novembro de 2018 nin a súa consecuente suspensión de licenzas. Agardemos que as súas declaracións públicas, señor Villoslada, anunciando que o Concello, malia a sentenza, poñería os medios para evitar a demolición, se cumpran. Mas, mentres tanto, vai pasando o tempo e os edificios ou elementos de patrimonio arqueolóxico, etnolóxico e patrimonial agardan para seren definitivamente incluídos no catálogo do Plan Xeral. E así, estamos a chegar a novembro de 2020, pasados os 2 anos desde a aprobación inicial da modificación do pexón para a ampliación do catálogo, ou sexa, que están a piques de rematar os 2 anos de suspensión de licenzas que marca como máximo a Lei do Solo de Galiza para estes casos. Ou sexa, a partir de novembro deste ano, tampouco poderemos salvar os edificios ou elementos que se incluíron inicialmente no catálogo en 2018, de demolicións ou modificacións substanciais como as que ven de sufrir o antigo edificio de rede eléctrica, hoxe Hotel Hilton, na súa fachada. Así pois, desde o BNG consideramos que a aprobación definitiva do catálogo é urxente e demandamoslle, señor Villoslada, ao Goberno local que o traia a pleno canto antes. A Coruña non pode perder máis patrimonio histórico, patrimonial e urbanístico. Debemos conservalo, darlle novos usos, respectando, iso sí, iso que tan claro se ten noutros lugares do mundo deberá ser unha premisa fundamental no urbanismo da cidade. Así que queremos saber que folla de ruta ten trazada e cando vai traer a pleno, porque, como dicimos, considerámoslo moi urxente. Pois, si, como describe, efectivamente, iniciárase e aprobárase inicialmente durante a etapa do goberno anterior, e en ese sentido teño que recoñecer, así como recoñezo outras eivas, sí que hai que recoñecer este esforzo por parte do goberno municipal anterior, naquel pleno de novembro de 2018, a nova catalogación de edificios. Sabemos que en marzo de 2019 a Dirección, a Administración de Patrimonio da Xunta de Galicia informara desfavorablemente unha serie de cuestións, tanto relativas ao camiño inglés, relativas a determinados elementos etnográficos, a determinadas edificacións representativas da arquitectura da mitad do século XX, incluso sobre a posibilidade de adicionar ou non plantas en edificios de protección ambiental 3, sobre protección arqueolóxica ou incluso sobre temas máis puntuais como poderá ser o petroglifo da península da Torre. Recibíronse 69 alegacións sobre a que se están ultimando os documentos de contestación e, como decía a señora Beira, informes tamén desfavorables, en este caso, de Portos del Estado sobre a catalogación da lonxa do Gran Sol
ou da demarcación de costas sobre a caseta da praia de San Amaro. O Departamento de Arqueoloxía Municipal sí que está a completar as fichas normativizadas tanto dos elementos arqueolóxicos como etnográficos e, ademais, sendo coñecedores, como relata na súa pregunta, desta última sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que confirma do Xulgado Contencioso 4 que entende concedida por silencio administrativo a licencia de demolición do edificio da Citroën, precisamente na Avenida de Oza, 117, estamos tratando de rematar todos os traballos para levar adiante a aprobación máis definitiva desta catalogación. O que pasa que incluso en relación co edificio Citroën da Avenida de Oza estamos estudando a posibilidade de dar algún avance máis mediante unha tramitación separada, urxente e preferente desta catalogación puntual. E, en ese sentido, pois, esperamos cumplir estes compromisos e tratar de axilizar todo o posible esta nova catalogación no plan xeral porque do interese de todos e, polo tanto, tamén da Concellería a máxima protección do todo o patrimonio arquitectónico e arqueolóxico da nosa cidade. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Segunda pregunta do Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas. Cando vai iniciar o Goberno municipal a negociación dos orzamentos de 2021? Grazas, señor Jorquera. A verdade é que agradezco que teñan formulado esta pregunta. Como lle decía no debate da moción, voulle dar cumprida resposta en detalle tendo en conta o escenario económico. O que si lle podo decir, señor Jorquera, é que a realidade que temos na Facenda Municipal e a realidade económica actual non se parece en nada a cando se teñen negociado os orzamentos de 2020, moito menos a cando se teñen chegado a acordos. É evidente que hai un cambio no escenario mundial, que a pandemia ten truncado o escenario e, polo tanto, que temos a mellor disposición, tanto con vostedes, que temos un acordo de mandato e que, ademais, entendemos que pode ser fructífero, como coa Marea Atlántica, que temos chegado a acordos para ser capaces de priorizar as políticas progresistas e, polo tanto, que todas as decisións en términos orzamentarios pois poidan seguir esa senda. Como dixen xa a mañá, eso non exclui a ningún grupo, tampouco o Grupo Popular, pero hai unha orientación política e nos orzamentos, nas modificacións orzamentarias e en todas as iniciativas que supoñan máis inversións e máis servicios para o Concello, pois imos a contar co BNG, sen dúbida ninguna, e ademais agradecemos o interese manifestado con esta iniciativa. Grazas, señor concelleiro. Como vostede acaba de lembrar, no acordo de investidura establecese o compromiso de comezar a negociación dos orzamentos municipais en setembro. Este pleno estáse celebrando o 1 de outubro e até hoxe o Goberno municipal sobre os orzamentos de 2021 nen sabe nen contesta. Os orzamentos de 2020 aprobáronse tras culminar a súa tramitación o 21 de febreiro. E polo camiño que imos, os orzamentos de 2021, terémolo co exercicio aínda moito máis avanzado. Se é que os temos, porque ou vostedes non lle dan importancia a comezar o exercicio cuns novos orzamentos aprobados, ou ben pretenden unha negociación exprés para forzar un trágola, ou simplemente renuncian a negociar uns novos orzamentos e optan por prorrogar os actuais. E calquera destas posibilidades, teño que decirlo, é mala. Vostede alude a un novo escenario. Efectivamente, estamos inmersos nunha grave crise económica e social. E precisamente nun contexto como este, os orzamentos son a principal ferramenta das que dispón o Concello para facer fronte á situación. Pero non vale calquer orzamento. É necesario un bo orzamento. Uns orzamentos que incrementen o investimento público para dinamizar a economía e xerar emprego e que afortalen as políticas sociais para loitar contra a exclusión e as desigualdades. E para que haxe un bo orzamento, nin a negociación pode ser in extremis, nin a tramitación pode ser precipitada. Pero, ademais, señor concelleiro, as necesidades son cambiantes. Os orzamentos dun ano non valen para o seguinte.
De feito, cando negociamos o Presco, todos os grupos asumimos que podería ser necesaria unha nova modificación orzamentaria en virtude da evolución da situación e da avaliación do impacto real das medidas. Pero, ademais, os grupos aceptamos baixas para liberar recursos para o Presco, diferindo a exercicios futuros esas actuacións. Se optasen por prorrogalos, que pasaría con esas actuacións? Que pasaría cos convenios con entidades que fan un labor insustituível, máis aínda nun contexto como actual? Porque os convenios non se prorrogan, señor concelleiro. Que aínda non iniciasen a negociación dos orzamentos é un incumprimento do acordo de investidura e contradí, ademais, a imaxe dialogante e capaz de construir consensos da que tanto presume o Goberno municipal. Elaborar e aprobar os orzamentos tarde, mal e arrastro é malo para a cidade e funcionar con orzamentos prorrogados aínda máis. Sería unha anomalía, un síntoma de debilidade e de incapacidade de diálogo por parte do Goberno municipal. Gracias, señor Jorquera. Entendo a súa posición e é razonable, está na oposición e teñen que, desde esa posición, aínda sendo crítico, entendo que o fan con millor ánimo. O orzamento actual é un orzamento que ten uns créditos iniciales de 260 millóns de euros, que conta co respaldo do BNG, da Marea e da señora Martínez, do Grupo Mixto, que se incorporou xa ao Goberno, e a ninguén se lle escapa que dende o mes de marzo ata o mes de xullo estivemos nunha situación de estado de alarma, con un confinamento absoluto e cunha paralización da actividade económica neste país. Creo que a ninguén se lle escapa iso. É evidente que, diante desa situación, o desenvolvemento do orzamento do 2020 non pudo ser pleno. Mismo vostede acaba de explicalo cando tuvemos que facer unha modificación, número 3, a modificación de crédito que dou lugar ao Presco e, polo tanto, a unha reorientación dos orzamentos. Por qué? Porque cambiou o mundo, cambiou a situación e, polo tanto, non podemos permanecer inmóviles. Dito eso, si lle teño que decir que hai 3 elementos claves a ter en conta neste escenario. Un é a previsión da caída de ingresos na facenda local, non nesta, en todas. O grao de incertidume económica, que non é menor, e a participación nos ingresos do Estado, que, como vostede saberá, actualmente está nos 70 millóns de euros, non só polo fondo de compensación, é dicir, as transferencias do Estado, senón tamén cando estamos a falar da recaudación do IVA ou do IRPF, que me imagino que calquera pode poñerse na situación do escenario macroeconómico do ano 2021 e como pode afectar. De feito, a propia Xunta de Galicia, quero recordar que non ten formulada as súas contas, entre outras cuestións, polo que nos pasa a calquera administración, porque o grau de incertidumbre é moi alto. É tan alto que cambiaron os parámetros. Non é que nos incumplamos o acordo, senón que vivimos na realidade económica. E eu sei que vostede o entende e ten comprensión a ese nivel. É dicir, o descenso na recaudación do Estado, nas transferencias nos afecta, as previsións de ingresos nos afecta. Por iso quero anunciarlle hoxe, señor Jorquera, que imos a prorrogar o orzamento do ano 2020. A decisión do Goberno é prorrogar o orzamento do ano 2020 por unha sencilla razón, porque o orzamento do ano 2021 nestas circunstancias non sería un millor orzamento. En ningún caso sería un millor orzamento. E o que non vamos é a someter a unha performance, a unha situación de negociación durante 3 meses os grupos municipales para acadar unha situación peor que a que temos na actualidade. Pero estou seguro que imos a poder contar con vostede e con todos os grupos progresistas e espero tamén que co grupo da dereita para facer frente a unha situación derivada dunha pandemia brutal, a unha situación económica, remato, señor alcaldesa, da que eu creo que aínda non somos moi conscientes dos impactos económicos que vai a traer. Polo tanto, creo que teremos a oportunidade, sin pechar ningunha posibilidade de que, se hai certidume, podamos tomar outras decisións. Eu agardo que podamos facer as modificacións necesarias e quero recordar, ademais, que este orzamento comenzou con 260 millóns de euros, pero hoxe o orzamento do Concello é de 318 millóns de euros con 58 millóns de euros incorporados ao orzamento inicial.
58 millóns de euros incorporados de actuacións que estiveron proxectadas durante o ano 16, o ano 17, o ano 18, o ano 19 e non foron executadas. É dicir, temos un orzamento en 2020 que está pensado para poder executar durante 2 anos. Porque, señor Jorquera, entenderá que cando hai casi 60 millóns de euros adicionais ao orzamento que temos aprobado e acordado, quere decir que temos moita tarefa. Se iso lle suma que houve 4 meses de paralización, que non se pudo ter actividade porque estuvemos en un confinamento cun estado de alarma, é evidente que temos que ser realistas. Eu sei que van a ser comprensivos e van a entendelo. A todos nos gustaría que houbera un orzamento, pero sobre todo un orzamento millor. O que non ten ningún sentido é que teñamos un orzamento con máis restriccións, menos flexible e, sobre todo, que esa ferramenta sexa para mal. Temos que ter ferramentas que sexan para ben. E este orzamento do 2020 será un orzamento que se prorrogue ata que sexamos capaces de ter un orzamento millor. E se temos un orzamento millor, señor Jorquera, eu espero que podamos contar co BNG, que eu creo que é unha forza construtiva e responsable, igual que o teñen sido outros grupos. E, por certo, creo que temos que traballar en que haxa un novo Presco, porque o está demandando non só a cidadanía, sino moitos sectores económicos desta cidade. Moitas grazas, señor Laje. Terceira e última pregunta do Bloque Nacionalista Galego. Señora Beira. Gracias, señora alcaldesa. Cal é a política do Goberno local a respecto da rede de bibliotecas públicas municipais? Grazas, señora Beira. Pois é a mesma política que permiteu que gobernos socialistas puxeran en pé a actual rede de bibliotecas municipais, unha rede, creo que é exemplar, unha rede da que os socialistas estamos especialmente orgullosos e, desde logo, unha rede que non só é millorable, sino que vai a contar con un novo impulso e na que espero que podamos confluir coas súas críticas, pero tamén coas súas posicións propositivas, coas súas propostas e con todas as suxerencias que vostedes poñan sobre a mesa. Unha das razóns que nos leva a preguntar desde este grupo municipal polas bibliotecas municipais, de novo aquí en pleno, tal e como fixemos en setembro de 2019 en xaneiro de 2020, é que non vemos pasos adiante por parte do Goberno local para cumprir co compromiso asinado connosco en xuño de 2019. En xuño de 2019, o Partido Socialista comprometeuse a darlle a mellor solución legal e laboral posível no primeiro ano de mandato á situación do persoal das bibliotecas co obxectivo de unificar a rede mediante a xestión directa. E nos volvemos manifestar neste pleno que queremos e exiximos o cumprimento deste acordo. Pero, ademais, estamos preocupadas porque o contrato de bibliotecas municipais segue en precario desde 2019. O cal crea nas súas traballadoras e nos seus traballadores unha incerteza e unha inquedanza total, porque ven como este asunto se vai adiando sen moita xustificación. Podía entenderse que o Goberno local, antes de acometer a unificación da rede, mediante a xestión directa, dada a precariedade en que estaba o contrato en xuño de 2019 e os problemas que estaba habendo derivados desta, acudise de novo a unha licitación. Mas iso era comprensible en xuño do ano pasado, hai 15 meses. Hoxe en día os retrasos xa son demasiados. E queremos saber en que estado está o asunto do contrato e se paralelamente o Goberno local está a traballar para poñer os alicerces da unificación da rede a través da xestión directa. Outra das cuestións que nos empurran a realizar esta pregunta é a instauración duns novos horarios nas bibliotecas municipais. Resulta que agora as bibliotecas van pechar 2 días á mañá e 1 día á tarde, e que a xustificación é que é tempo para a programación ou a recepción de determinados grupos. Nos consideramos isto un recorte en cultura, non dialogado co persoal das bibliotecas e que nos dá medo que afecte o contrato que se vai sacar. Pero tamén porque as bibliotecas non só son espazos de préstamo, son espazos de encontro, núcleos culturais dos barrios, onde, por exemplo, por poñer un exemplo, a xente maior vai ler a prensa ou a xente nova acude a estudar. Creemos, ademais, que a programación e a recepción dos grupos pode facerse como se facía dentro das bibliotecas municipais, tendo as bibliotecas abertas e
O único que engade a situación actual por causa da COVID é un maior control da capacidade das bibliotecas. Se hai un grupo, nese momento non pode entrar máis xente. Pero o que non é lóxico é pechar 2 días a mañá e un día a tarde porque se vayan recibir grupos. E para rematar, gustaríanos tamén saber cales son os plans do Goberno local para reforzar os servizos centrais das bibliotecas. E preguntamos isto porque, efectivamente, o Partido Socialista gábase habitualmente de ter construído esa rede de bibliotecas municipais, pero o certo é que, por dicilo en palabras de persoal de bibliotecas, un xigante con pés de barro, porque realmente os servizos centrais das bibliotecas que xestionan de maneira xeral este servizo están moi pouco dotados e precisan dunha maior dun reforzamento. Entón, queremos saber, en primeiro lugar, o estado da licitación e as previsións do Goberno local para sacar esa licitación. Segundo, se se está traballando en paralelo a esta licitación para poñer os alicerces para a xestión directa, ou cuestión dos horarios que creemos que é un recorte cultural, e, en cuarto lugar, os programas ou as ideas que ten o Goberno local para reforzar os servizos centrais de bibliotecas. Nada máis. Gracias, señora alcaldesa. Gracias, señora Beira. A verdade é que é de agradecer que, aínda non sempre coincidindo nas posicións, pois a crítica se formule nos términos en que vostede a formula, entre outras cosas porque creo que é a forma de camiñar cara adiante. Teño que manifestarlle coincidencia coas inquietudes, pero tamén darlle algunhas respostas que eu creo que é o que vostede busca, e é lóxico porque é unha pregunta, non? Unha pregunta de control ao Goberno. Respecto da reducción de horarios, é certo que o condicionante da pandemia está presente, como non pode ser de outro xeito. É certo que vostede dice, se fai anos se tivera licitado o contrato, non estaríamos agora tendo que licitalo. Doulle razón, non deixa de ser certo, e eu teño que manifestarlle tamén satisfacción polo recoñecemento e, sobre todo, por non desvirtuar cal é a realidade. Estamos dando moitas respostas en termos de contratación que tiñan que ter sido dadas noutro momento, pero non nos corresponde mirar cara atrás, correspóndenos mirar cara adiante e resolver problemas. Por lo tanto, se está traballando nesa dirección. Nos entendemos que a rede de bibliotecas municipais é un dos maiores orgullos desta cidade, pero tamén pensamos que é un símbolo das políticas culturais e sociais que o socialismo ten implantado históricamente na cidade da Coruña, e creo que é bo ese recoñecemento prácticamente unánime. É dicir, se pode discrepar noutros ámbitos, pero penso que no terreo cultural e social a impronta que ten deixado o Partido Socialista nesta cidade está á vista, non? Cunha rede moi ampla. Pero non imos a vivir nin do pasado, nin recrearnos no presente. Temos moito do que falar e moito do que construir, e, polo tanto, temos que falar tamén de futuro. E é certo que temos un compromiso para impulsar unha rede única, estamos traballando nesa dirección, hai un horizonte temporal, a todos e a todas nos gustaría ir máis rápido, pero o que estamos a facer con rigor e creemos que se debe de seguir traballando nesa dirección. Nos gustaría ir máis rápido? Sí, nos gustaría ir máis rápido. Temos un firme compromiso coa cultura, coa rede de bibliotecas e conseguir facendo unha bandeira e un símbolo da nosa cidade a aposta que xa fai moitos anos se fixo polas políticas culturais e sociais. Sen dúbida ninguna. E compartimos, e non me importa decilo así, compartimos as inquedanzas que o BNG ten manifestado e entendemos que se formulen críticas porque das críticas tamén se aprende e é un xogo razoable entre a oposición e o Goberno. Por lo tanto, nos apostamos por unha rede de bibliotecas públicas municipais moito máis vigorosa, que sexa, digamos, unha rede que vaya millorando, ampliando nos os servicios, capacidades, sabendo que partimos xa dunha moi boa posición. Por lo tanto, manifestarlle coincidencia e entender
non só a preocupación, as críticas que se poidan formular, pero en calquera caso decirle que estamos traballando nesa dirección que vostede apuntaba. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Rematadas as preguntas do BNG. O turno da Marea Atlántica, primeira pregunta, al señor Lema. Moitas grazas. Que opinión lle merece ao Goberno local a evolución dos datos de emprego na nosa cidade? Gracias, alcaldesa. Unha valoración non é positiva. Desde logo non pode ser positiva porque son verdadeiramente malos e son peores a teor das noticias que acabamos de coñecer ahora mesmo, manifestadas en vivo e en directo polo portavoz do Goberno, de que non se pretende facer a negociación de un orzamento para o ano 2021. Hai moitísimas lecturas que facer das implicacións deste tipo de decisións. Unha delas, para min, non menor, é a cualificación de performance do diálogo do que tanto se gabou este Goberno ata este momento, necesario co resto das forzas deste pleno para acadar consensos e para acadar un orzamento. En palabras do señor Argetuñas, esta interlocución e este diálogo se resume no termo performance, que é un termo do teatro. Acaba de degradar o diálogo institucional, o diálogo entre os partidos que acompañan esta Cámara, a unha mera representación teatral. Eu digo que non. Eu digo que están vostedes realmente equivocados. Porque o señor Argetuñas debe saber que nun orzamento prorrogado non se prorrogan todos os capítulos automáticamente. Ten aí o señor interventor do Concello, do Pleno, que pode informar ao respecto. Estou seguro de que o señor Argetuñas sabe perfectamente que non se prorrogan todos os capítulos, o sexto ou o cuarto, por exemplo, porque é ben sabido que o señor Argetuñas tamén tivo responsabilidades en que este Pleno, esta cidade, por tanto, non incorporase 20 millóns de euros ao orzamento do ano 2019 correspondentes a investimentos que, por suposto, teñen unha incidencia directa no emprego. Permíteme, xa que se improvisan ou de xeito intempestivo se dan datos como este, como que non vai haber un orzamento no ano 2021, que se vai prorrogar, que eu tamén interprete por que non vai haber un orzamento. Creo que estamos xogando todos ao mesmo xogo, non? De improvisación e de datos en directo. Porque no Concello da Coruña, no Goberno da Coruña, pasa o que pasa. E que é o que pasa no Goberno da Coruña? Pasa que este Goberno é unha confederación de familias socialistas incapaces de poñerse de acordo entre sí. E isto explica anomalías como xa a terceira, por suposto, recomposición ou descomposición do Goberno, ou que a miña compañera, quen aprecio, a señora Bacón, debera responder no pleno, perdón, na Comisión de Emprego sobre cuestións que atinxen directamente a súa área, como son o presco do que tantas veces se fala neste pleno, resultado da comunión, resultado do diálogo, non dunha performance de todos os grupos deste pleno e que, acto seguido, unha vez que é aprobado, enseguida este Goberno se apropia del, non vamos a escandalizarnos, simplemente me parece de mal gusto, pero bueno, non pasa nada. Claro, é exactamente o que sucede, pasa o que pasa no Concello da Coruña. Pasa o que pasa que a responsable de emprego e de producción económica non ten nin idea, non responde sobre o gran programa de promoción económica desta cidade que é o Presco. Non lle corresponde. Pregúntase noutro lado, pregúntase en que lado? Pois na Comisión de Facenda. Na Comisión de Facenda é onde hai que preguntar sobre as cuestións de promoción económica nesta cidade. Entón, por favor, tomen en serio o seu traballo. Tomen en serio o diálogo institucional e non fan a cidade da Coruña prisioneira dos problemas que teñan dentro da familia socialista da Coruña, que non son asunto noso. Podemos inferir, podemos pensar, pero non son o noso problema. Repartan responsabilidades de goberno de xeito racional, de xeito simétrico, non exclúan, intenten que é un consello desde o lugar que me corresponde. Tamén dirá vostede que non estou en condicións de dar consellos, pero atrévome, incluso con certo ánimo xeneroso, a facer funcionar este goberno notas claves, porque o que acabamos de coñecer agora en vivo e en directo aquí resulta escandaloso, que se nos anuncia así, na parte non dispositiva do pleno, que non vai haber orzamento. Xa está. Van vostedes deixar esta cidade sin 20 millóns de euros o ano que ven, porque sobran cartos, pero que non se prorrogan. Non se prorrogan. Entón, en serio, o sea, que mentira nos pretenden contar a nós? E despois están cualificando vostedes de performance o diálogo co resto das forzas deste pleno. Eso é increíble. Eso é algo que deben rectificar vostedes. Non é ninguna performance. É o necesario diálogo institucional con todas estas forzas, as forzas que compoñen este pleno. O sen mesmo, o Partido Popular acaba de tenderlle esa man. E vostedes poden coller ou non coller, atender ou non atender esa petición. Pero creo que é un xesto, cando menos constructivo. O que acaban de replicar vostedes agora non construe ningún diálogo. Entón, pídolles, por favor,
E referíndome, e desculpe a señora Acón, que non merece, desde logo, este tipo de pregunta a miña, que efectivamente máis ben non é unha intervención que unha pregunta, que solicitar as alcaldesas a remato, tendemos a man para que, por suposto, non deixen a Coruña sin investimentos e sin subvencións o ano que ven. Esa é a política de emprego que nos reclamamos. Moitas grazas. Moitas gracias. No contexto da crise sanitaria do COVID-19 e a falta de resolución dos ERTEs postos en marcha polas empresas, a taxa de desemprego sitúase nun 17,24%, estando 2 puntos por encima da taxa do 2019. Con respecto ao desemprego por sectores, o 74,9% agrupase no sector servizos, un sector que en período estival non tuvo o repunte de contratación esperado pola COVID-19 e os rebrotes sendo o máis perxudicado. Existen sectores que actualmente están a crear emprego, como actividades sanitarias ou sociosanitarias, limpieza ou vinculadas ao sector das novas tecnoloxías, pero hai outros, como o comercio e as actividades relacionadas co turismo, aos que lles costará máis recuperarse. Agora ben, o impacto xerado nas persoas é totalmente desigual, afectando de maneira máis prexudicial as persoas e colectivos máis vulnerables, agranando a brecha social. Por iso, de maneira decidida que nunca, desde a Consellería apostamos polo desenvolvemento de proxectos e accións dirixidas a capacitar e a orientar profesionalmente as persoas dos colectivos máis afectados por esta crise sen precedentes. Desde o Servicio Municipal adaptamos a orientación laboral de forma virtual, elaboramos materiais formativos e informativos para publicación na web de emprego do Concello, tanto de sectores profesionais, perfis, competencias, creación de redes de intercambio metodolóxico e técnico estables con entidades sociais e empresas de sectores especialmente afectados pola crise económica derivada da COVID-19. Con todo, lembrar que desde o Servicio Municipal de Emprego non se resolve a problemática do desemprego da cidade, que, como saben, traballamos con colectivos con grandes dificultades de inserción e a competencia de emprego e, ademais, da Xunta de Galicia. Aínda así, desde o Concello da Coruña estamos a tomar medidas para promover a creación de emprego. Para iso contamos con datos actualizados nos sectores onde hai oportunidades para a súa creación, labor que realizan diariamente o equipo de prospectores e prospectoras do Servicio Municipal de Emprego en comunicación constante con empresas da cidade e da área metropolitana que xeneran emprego nos sectores produtivos xa mencionados, en comunicación con entidades como Confederación de Empresarios, AGE, Cámara de Comercio, COGAMI, Ecos do Sur, Dan Coruña, etc., que desenvolven políticas activas de emprego no territorio a través de convenios de colaboración co Concello, programas de promoción de emprego para a inserción laboral de colectivos con grandes dificultades de inclusión. Ademais, apostamos polo fomento de obra pública, pola rehabilitación de servicios con subvencións, o plan de reactivación económico e social coa inclusión de subvenciones para a contratación de persoal, estimular o consumo con bonos para comercio, hostelería ou cultura. Seguimos traballando pola construción da Oficina de Promoción Industrial, que supoñerá a atracción de novas empresas para a Coruña zona de influencia, creación de emprego cualificado, novos emprendedores, emprendedoras, etc. Do mesmo xeito, a cidade das TIC xerará emprego desde o primeiro momento no sector da construción, coa rehabilitación da primeira nave e o acondicionamento do complexo para o seu desenvolvemento e coa previsión de que en 4 anos se creen 500 postos de traballo. Ademais, a cidade das TIC supoñerá un impulso á industria 4.0 nunha cidade cun tecido económico que depende abrumaduramente do sector servicios. Gracias. Moitas grazas, señora Acón. Segunda pregunta da Marea Atlántica. Señora García. Sí, gracias. Como valora a alcaldesa o incumprimento sistemático dos acordos asinados coa Marea Atlántica e como prevé emendar esta situación antes de que remate o ano? Grazas, señora García, señora alcaldesa, señora García. O Goberno fai todo o que está na súa man para cumprir os acordos aos que chegou cos diferentes grupos, tamén coa Marea Atlántica, a pesares das circunstancias que este ano nos tocou vivir. Seguimos a afondar no cumprimento de ditos acordos e vai por diante que somos conscientes e entendemos a crítica que formula a Marea, que hai algúns que levan algún retraso excesivo e, polo tanto, temos un firme propósito de recuperar o tempo perdido. Somos conscientes de que foron meses duros e difíciles e, señora García, non quero virarlle a cara o tema,
si lle quero decir, tanto nesta primeira intervención como na segunda, que temos unha disponibilidade absoluta ao entendemento. O que agardamos é que, pola súa parte, tamén sexa así. Sí. Eu teño que recoñecerlle, señor Laje, que estou impactada polo seu anuncio a data 1 de outubro, é dicir, a 3 meses de que remate o ano, de que o Concello prevé prorrogar os orzamentos municipais. Para min, para o Grupo Municipal, significa que é unha renuncia a construir uns orzamentos orientados a abordar unha crise sen precedentes, é unha renuncia a negociar, é un indicio dun goberno desbordado que xa a 1 de outubro desiste do seu empeño e da súa obriga de promover uns orzamentos de calidade para a cidade da Coruña e é un indicio tamén dun goberno en soidade e un goberno que ante o reto se escaquea. Entendemos que haxa moitísimo remanente resultado dunha ínfima execución e a verdade é que temos que decir que estamos decepcionados co grado de cumprimento dos acordos. Pola nosa banda, a nosa impresión é que a Marea cumpriu investindo en xuño do ano pasado a señora Rei como alcaldesa desta cidade, investímola a ela como alcaldesa e a ninguén máis, pero seguimos apoiando despois aprobando as ordenanzas fiscais, seguimos aprobando os orzamentos de 2020 e continuamos apoiando a gobernabilidade neste Concello co plan de reactivación económica. A mí me gustaría saber cal é a contrapartida do goberno socialista a esa lista, a esa longa serie de acordos que asina con extrema alegría, executa con extrema lentitude e desidia. Hai cuestións que son importantes para a cidadanía, incluso máis importantes nestes tempos de crise. Estamos falando da bolsa de aluguer, estamos falando das obras en colexios, estamos falando do servizo de axuda no fogar, estamos falando do servizo de lavandería, da Casa das Mulleres, con servizos específicos para abordar as políticas de xénero, dos servizos de canguraxe, da empresa de enerxía, da reforma das liñas de bus, etcétera, etcétera. Por aí vemos incumprimentos ata o punto de que 3/4 partes dos incumprimentos, tanto dos acordos de investidura que se iban a executar o primeiro ano de mandato, como dos acordos orzamentarios, e agora entendemos por qué. Realmente non teñen a máis mínima intención de cumprir. E iso é o que estamos vendo. Realmente as declaracións asustan realmente que a 1 de outubro o Goberno renuncie a elaborar uns orzamentos e vemos que ante ese encadenamento de incumprimentos, ben por acción, ben por omisión, en vez de coller o teléfono e emplazarnos a unha xuntanza para resolver esta cuestión, entendemos que houve unha pandemia e entendemos que houve outras moitísimas cousas, por exemplo, que non se len os acordos nas concellerías do seu goberno, entendemos que a resposta non é de achegamento, a resposta é de achegamento á dereita, de distanciar posturas, de incorporar a unha exconcelleira de Ciudadanos, de volver a un urbanismo caduco, de pelotazo. Entendemos que agora mesmo é o reto, incluso xa renunciar á negociación. E nos preguntamos unha cuestión, señora Rei, a quen investimos, hai alcaldesa, hai un ano. Señora Rei, vostede como responsable do cumprimento dos acordos, vostede entende que o compromiso da Marea Atlántica, que sí que cumpre, está realmente coa cidade e non co Partido Socialista. Moitas gracias. Grazas, señora García. Por ir por partes, entendo que vostedes teñen tomado unha decisión estratégica de que a oposición sexa bastante diferente a que fai o Bloque Nacionalista Galego, por poñer outro exemplo de outro grupo que é a oposición, que é crítico, pero desde logo que coa súa posición construtiva pois a sociedade é capaz de recoñecelo. Señora García, dígolle que estamos en disposición de cumplir o acordado, que nos gustaría ir máis rápido, pero parece que non me escoita. Parece que non escoita. Dice que si temos remanentes. A ver, o que temos é unha situación do ano 17, 18, 19, no que vostedes gobernaron, e acabamos de incorporar 58 millóns de euros de créditos aos créditos iniciales porque unha serie de actuacións que vostedes tiñan que facer non as fixeron.
Pero eu non lle quero falar deso, nin recordarlle o que non fixeron. Pero que sempre, xa non vou entrar, en fin, en que o seu compañeiro de bancada utilice unha pregunta sobre emprego para intentar... Deixelle facer ao señor Lema, se quere debatir comigo as preguntas. Supoño que non lle terei que falar eu das diferencias da Marea. Parece, poderíamos tirar de refraneiro galego, dixo o Poto Caldeiro. Claro, que viñan vostedes aquí a falar das diferencias que teñen e tal. Oiga, en fin, un poquinho de por favor, si falamos en serio, o que lle digo é que vostedes son unha forza política no ámbito progresista, que a nos gustaría seguir contando coa súa colaboración, que eu creo que a súa posición é entendible que sea de crítica, pero, vamos a ver, os niveles de execución orzamentaria, señora García, deste goberno superan os seus 4 anos de mandato todos os anos. É dicir, estamos executando moito máis que o goberno anterior, infinitamente máis. Estamos multiplicando por 4 a inversión que se está facendo en 2020 con respecto a 2016. Todas as cifras. É dicir, recordo cando empezaron o mandato que viñan todos aquí a falar do PMP. Xa borraron o PMP, xa non volvemos a escoitar a falar do PMP. Período medio de pago a proveedores. Oiga, que levamos 9 meses cumplindo. 9 meses, por certo, que a mí non me parece que sexa nada do outro jueves. Me parece o normal. Pero a situación que nos atopamos e na que collemos o goberno municipal foi a que foi. Con máis de 250 prestacións sin contrato, con un funcionamento que era o que era. Por lo tanto, señora García, recoñeza que estamos facendo un esforzo notable. E a señora alcaldesa está poñendo por riba dos intereses partidarios os intereses da cidade permanentemente, tendéndolles a man, cunha atitude que eu creo que é impecable. Por lo tanto, claro que o goberno analiza a situación económica e que a situación económica actual, cando un grupo como do BNG, que se interesou non pola monarquía, que se interesou polos orzamentos, lle decimos o que temos previsto. Que é o que é extemporáneo e anómalo? O que é anómalo será non facer previsións orzamentarias. Xa mo contarán dentro duns meses cal é a situación. Por lo tanto, mato dicíndolle que si vostedes queren, nos queremos e estamos dispostos e queremos que, ademais, debemos de manter unha xuntanza, si vostedes están dispostos, para que revisemos os acordos e vexamos o grau de cumplimento. Nós temos a firme vontade de leválos adiante. E, polo tanto, é o que faremos. Pero sí nos gustaría poder contar con vostedes. A man está atendida, señora García, a man está atendida. Moitas grazas. Última pregunta da Marea Atlántica, señor Martínez. Que plans ten a alcaldesa para rescatar a área de cultura tras 15 meses de parálise? Boa tarde, señor alcaldesa. Señor Martínez, teño que decirlle que a pregunta que fan carece dende o máximo respeto, carece de sentido, porque non hai ningunha área que leve 15 meses de parálisis e, polo tanto, non hai nada que rescatar. Sei que a performance é unha das súas especialidades, señor Laje, pero hai veces que non funciona. Non funciona para disimular o que acaba de acontecer aquí, e é que unilateralmente o goberno recoñece que é incapaz de xestionar a tempo uns orzamentos para 2021 e a súa responsabilidade exclusiva do goberno, e é moi difícil que calquera performance disimule o veredicto do goberno municipal sobre a súa propia xestión en cultura, porque non é necesario que o faga eu, xa o fixeron eles, xa o fixeron vostedes. A última crise de goberno é unha emenda a totalidade dos seus 15 meses de goberno e no caso de cultura é inapelable. Eu non sei se, como decía o meu compañeiro Alberto Lema, os cambios responden ou non responden á vida interna do Partido Socialista e non me importa tampouco, pero o certo é que, entre outras, vostedes fulminantemente destituíron o responsable de Cultura despois de 14 meses. Cultura necesitaba un relevo, efectivamente, Cultura necesitaba un relevo, pero non necesitaba isto. Digamos, o argumento, o titular,
é que a alcaldía se fai cargo directamente da xestión cultural. Bueno, eso efectivamente pode funcionar de cara aos medios. Sabemos que logo a realidade é moi distinta. En democracia sempre é bo que a fronte das competencias, especialmente de competencias sensibles, haxa responsables políticos. E responsables políticos aos que a cidadanía e a oposición poida fiscalizar. Non é o caso. A responsable de Cultura, agora directa alcaldesa, non está en ninguna comisión, non comparece na Comisión de Cultura, por tanto, está fora de fiscalización. Tampouco é positivo, en democracia, que determinadas responsabilidades recaian en persoas que non foron elixidas democráticamente. Eu creo que a Administración necesita persoal técnico, persoal cualificado, como lle reclamaban hai pouco dende a Asociación de Xestores e Xestoras Culturais, efectivamente, pero xunto con responsables políticos que son, ao final, quen rende contas diante da cidadanía. E tampouco é boa idea, e é unha consecuencia do último cambio, é que o sector, nun momento tan delicado para o sector, non teña clara cal é a estrutura, non teña clara cal é a interlocución. Non sei, insisto, cal foi o diagnóstico para tomar a decisión de apartar o Concelleiro de Cultura despois de 14-15 meses. Si sei cal é a nosa é que non houbo neste tempo ningunha análise, nin inicial ao comezo do mandato, nin a vista do impacto da pandemia e da crise económica na cultura, que non houbo ningunha iniciativa destacable en todo este tempo, que non houbo ningún compromiso no cumprimento dos acordos coa Marea Atlántica. En cultura están, señores e señoras do Partido Socialista, a cero. Non cumpriron nin o primeiro compromiso coa Marea Atlántica. Pensamos, ou somos incapaces de velo, pensamos que non hai un modelo e, desde logo, hai moi pouca escoita e moi pouco diálogo co sector. E iso, ademais de ser injusto, é unha torpeza. Falen, escoiten, a quen sabe, non sexan sectarios, porque no sector hai moita capacidade para deseñar políticas para hoxe e nós pensamos que tamén moita disposición a colaborar. Reaccionen, non agarden a que haxa a que ningunha sala de concertos, a que a responsable de ningunha sala de concertos teña que poñerse en folga de fame, con motivo que facerlo lo Villaverde para que reaccionasen diante do problema da hostelería. Claro, man tendida, é a enésima vez que yo dicimos, man tendida, pero man tendida si se trata de poñerse a traballar e de impulsar as políticas culturais que o sector necesita neste contexto, non, evidentemente, para calquera cosa. E nos agradeceríamos que este diálogo para planificar as políticas culturais de futuro, se é que algunha vez volve a haber orzamentos aquí, é que empecen por dicirnos cal é a súa avaliación e cales son os seus plans para cambiar o paso na xestión das políticas culturais. Grazas. Por favor, señor Celemín, guarde silencio. Gracias. Señor Laje, tenga palabra. Señor Martínez, teño os oídos os atascados e non escoito aí detrás, pero sí quero aproveitar, agora que ao volverme vía o meu compañeiro, o señor Celemín, só para decir que o conxunto do Goberno valora enormemente o traballo feito polo señor Celemín. Calquera intento de intentar minar a calquera compañeiro ou compañeira do Goberno vais a topar sempre ca mesma resposta. Pareceme bastante osado o señor Lema, que o teño por unha persona intelixente, e permítame que hoxe evitemos enlamar, pero espero que o próximo día non teñamos que utilizar máis refráns, porque, en calquera caso, creo que non sería bonito. Creo que ten sido moito máis prudente o señor Martínez, que xa dixo que non sabe se está de acordo ou non co señor Lema, en meterse en camisas de 11 varas. Señor Martínez, a man está tendida, e eu dígolle que non estamos de acordo na parálise, pero si estamos de acordo en falar e en entendernos, e na búsqueda de entendemento. Claro que sí. Agora ben, creo que se deben de facer as cousas con certo respeto, non? Que a alcaldesa nunha decisión que da súa competencia decida asumir en primeira persoa as competencias culturais, creo que lle dá un valor, un realce, e se vostede quere, incluso ponse en primeira liña. Nunca lle virou a cara aos problemas e eu creo que, unha vez máis, demostra que non llos vira.
Ou é que acaso vostede non cree que se fora por unha cuestión de comodidade podría ter tomado outras moitas decisións? Bueno, pois eu creo que lle está dando unha relevancia, e o Goberno así o valora, co cal creo que non cabe descalificacións. Imagínese vostede que eu lle preguntara canto tempo vostedes estiveron paralizado. Claro, se eu empezo a preguntar paralizado, podía empezar nunha área e rematar noutra. É dicir, que fixeron no ano 16 e no 16? Claro, estuveron 4 anos. Vostede cree que iso aporta algo? Eu o que lle podo decir é que nos últimos 3 meses este goberno, o goberno que dirixe a señora Rei, a nosa alcaldesa, investeu máis de 1 millón de euros en distintos programas de reforzo da cultura local. O goberno non se move porque haxa determinadas manifestacións, pero o goberno, como vostede decía, escoita e atende. Por certo, ante decisións da Xunta de Galicia, o que fai o goberno é estar do lado da hostelería, estar do lado dos autónomos, estar do lado dos pequenos empresarios e dos autónomos, facendo o que? Tomando decisións. E devolverlle a cultura na cidade o papel que perdeu nos últimos anos, por suposto. E a maiores axudarlle aos autónomos tamén. E un plan de axudas, desde logo. E unha convocatoria de 36 becas de creación artística, tamén. Salvar a temporada da Orquestra Sinfónica, tamén. E impulsala, se é posible. Pero podíamos falar do Festival de Cine S8, do Mar de Mares, podríamos falar como nos días empeza no fórum o festival falando a boca chea, de narración oral, podríamos falar de decenas de actuacións, de dúcias de actuacións en streaming que poden verse no programa Respira Cultura, a vez que, como vostede reclamou e se tivo en conta, se puso en marcha un presco cultural, levando, por certo, a todos os barrios da cidade máis de 100 actuacións. Por certo, señor Martínez, tal como reclamaba o BNG, tal como compartía o Grupo Socialista e tal como vostede reivindicou. Faga o propio, deféndao, porque parece que cousas que teñen proposto que ora leva adiante este goberno, lle parece que é cultura low cost. Vostede cree que é cultura low cost que un cento de grupos coruñeses participen na programación cultural? Non, é a resposta ao tempo no que estamos. A cultura de proximidade, axudarlle aos grupos pequenos, axudarlle a autónomos, axudarlle a empresarios, axudarlle a todo un ámbito na cultura. E remato, señora alcaldesa, en función de múltiples gustos, aínda que non sempre chove a gusto de todos. Non se trata de doutrinar, trátase de culturizar. E, señor Martínez, creo que a súa intervención, que foi absolutamente construtiva na súa maior parte, creo que é un bo camiño para que seamos capaces de chegar a entendementos e a acordos. E creo que será o positivo. Creo que será o positivo. O contrario, eu creo que non trae nada bo. E, sobre todo, vostede sabe que non trae nada bo, incluso, recordando o último pleno, veu má cabeza que vostede falaba de que tiñan tradición republicana, municipalista. E eu, a verdade é que estuve pensando moito neste mes e quedoume por saber de onde viña esa tradición, se era de Ague, de En Marea, de Incomún. Eu o que lle pido é que teñan a mellor tradición da esquerda. Tradición de entendernos pensando nas maiorías, pensando no pobo. E aí sí que nos vamos a atopar, non facendo ningún tipo de brincadeira e, desde logo, buscando entendemento, non confrontación. A man está atendida, señor Martínez. Moitas grazas. Remata a quenda da Marea Atlántica. Imos cos preguntas orais do Partido Popular. Primeira pregunta, señora Cendán. Grazas, señora alcaldesa. Verán, con preocupación no pasado pleno presentamos unha moción para que o Goberno adoptase de forma urxente medidas que freasen a caída libre na que se atopa o noso aeroporto. Dixeron entón que convocarían a mesa institucional de Alvedro. 39 días despois, seguimos esperando. E dobre pirueta no aire, dixeron que o aeroporto era unha prioridade e aprobaron esa moción. Unha moción pola que se comprometían a recuperar a conexión con Londres a base de Vueling, as frecuencias con Madrid e Barcelona e a negociar con Volotea. Unha mentira que escondía a única intención de empurrar o noso aeroporto cara ao peche, como demostraron antonte o votar a favor de suspender o contrato con Vueling tras permitir a marcha de Volotea.
Outra mentira, como esas que lles gusta contar cando analizan os datos da operativa local e se fan trampas ao solitario. Así que se van a ir por aí, déixense de contos de autocomplacencia. Declaración de intencións vacías e un montón de excusas voando conforman a política aeroportuaria deste goberno. Precisamos dun aterrizaxe forzoso. E ante semellante manobra, pregúntolles: como están as negociacións con Vueling e Volotea para recuperar os destinos e as frecuencias perdidas con Albedro? Gracias, señora alcaldesa. Boa tarde a todas e a todos. Hai contacto permanente coas aerolíneas que operan en Albedro e con outras compañías que interesanse polo noso aeroporto, incluso ante a maior crise da historia mundial de aviación declarada pola IATA. Falemos de Volotea. Existía un protocolo de intencións que establecía as bases de colaboración para a asinatura de sucesivos convenios a longo prazo. Unha vontade de seguir traballando na Coruña que foi tildada polo goberno de papel mollado. Volotea non marchou, deixou de vender billetes, afirmou recentemente o señor Borrego. Que alguén me explique que quere dicir isto, cando agora presumen de rexeitar esa vontade sen ter un plan B. A realidade é que a votaron con avións completos de pasaxeiros. Falemos agora de Vueling. Existía unha proposta pola que se reducía o importe do contrato en proporción á diminución dos voos. Unha proposta a que dixemos non no consorcio de xullo. Non porque se cruzaban liñas vermellas, supoñía a reducción de destinos e frecuencias e a perda de Heathrow e a base na Coruña. E non porque queríamos que se continuase a negociar, xa que a proposta non valía 1 millón de euros. Lonxe de negociar e defender os intereses da Coruña, no consorcio de Antonte votaron sí a desistir do procedimento para modificar ese contrato e votaron sí a que Vueling abandone a nosa cidade. Unha proposta a que nós, por suposto, dixemos que non de novo. Miren, o cometido deste goberno é defender os 700 empregos que hoxe están en perigo por mor da súa decisión de anular os voos como mínimo ata abril e sen garantías de regreso. O cometido deste goberno é sentarse coas compañías para cortar a crise aeroportuaria na que vostedes mesmos nos sumiron. Pero o goberno non coñece de cometidos e por iso non só non negociaron destinos en circunstancias premias as derivadas pola pandemia, senón que tampouco conseguiron manter os existentes. O resultado cal é? Un Albedro vacío. É por iso que urximos que se active xa o piloto automático, ante tal irresponsabilidade polo goberno. A de quen pilota agora este área, pola súa autocompracencia. A de aquela que pilotaba antes este área, polo seu imos vendo. A de aquela quen pilota o consorcio, polo seu non vai comigo. E, por suposto, a de quen pilota un executivo que voa desnortado. Moitas gracias. Grazas, señora alcaldesa. Señora Cendán, señores do Partido Popular, non se pode ser tan irresponsable ou ter máis mala intención para ir contra Albedro e contra a Coruña co que están facendo nestas últimas semanas. Eu podería desmontar unha por unha as afirmacións falsas que están vertendo incluso agora aquí mesmo. Serían máis dignas del Chafardero Indomable, que era o periódico onde escribía el reporter Tribulete, que en todas partes se mete. Pero no voy a perder tiempo en aburrir a los presentes en dar datos que ya están suxeitos por certificacións independentes, por informes xurídicos, por informes técnicos. Vou ler simplemente 2 párrafos precisamente para que non pareza que existe ningún tipo de xustificación ou autocomplacencia, sino para demostrar o que é unha mentira ou unha mala intención máis. Non sabemos se ten algo que ver con algunha indicación de oscuros intereses por parte de descoñecidos comités de rutas autonómicos que parece que van máis por baixo da mesa facendo un traballo contrario a determinados aeroportos nesta comunidade que non van conseguir que Albedro siga medrando cando isto remate. Pero mire, Nazaré Cendán, representante popular en el Consorcio de Turismo, dice, abro comillas, hoy se ha negado el Partido Popular a la suspensión porque significa que la compañía deje de operar en nuestro aeropuerto un mínimo de 6 meses. La decisión de anular los vuelos como mínimo hasta abril y sin garantías de regreso afectará a los 700 trabajadores directos e indirectos de nuestro aeropuerto. Cierro comillas. Bueno, hai un dato que descoñece, supoño que non será por mala intención, sino por ignorancia. Os traballadores directos do aeroporto de Aena non está ningún deles en ERTE. O resto sí, son traballadores das aerolíneas que, por desgracia, a nivel global no mundo está pasando o mesmo. E non están cubertos por
plans como os ERTES que este goberno traballou precisamente para non tratar unha determinada crise como fixeron desde o Partido Popular na anterior crise financeira. Pero sigo lendo un pequeno dato de onte. Onte, a compañía Vueling traslada o que é unha nota de prensa a través da axencia EFE, a compañía Vueling. Y abro comillas. Pese a la suspensión temporal del acuerdo con el Ayuntamiento de A Coruña, se sigue trabajando de manera conjunta en un excelente clima de entendimiento en estas circunstancias tan complejas para todos. Vueling no ha dejado de operar en ningún momento desde el aeropuerto de Alvedro desde el año 2009. Y la compañía Vueling continuará operando con normalidad en Alvedro durante la suspensión del acuerdo con el Ayuntamiento de A Coruña, según nota hecha pública ayer con Vueling. Ni se cortan vuelos, ni se firman falsos contratos, ni se hacen acuerdos ilegales con compañías, se suspende y se aplaza un contrato salido de una licitación pública con una compañía aérea para, precisamente, en cuanto la pandemia pase, exigir que ese contrato se cumpla en su integridad, si también nos permite, en el ámbito internacional, el señor Johnson, que podamos aterrar en Londres. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Borrego. Segunda pregunta do Partido Popular, señor Deus. En que zonas ou barrios da cidade onde ata agora non se pagaba por aparcar vai ampliar o Goberno municipal agora na modificación da ordenanza? Sí, señor Deus, sabe que ese non é o obxectivo da nova ordenanza xeral de mobilidade, que estamos a preparar para unha mobilidade urbana máis sostible e onde a regulación da hora debe respostar ás novas necesidades da cidade. Señor Villoslada, hemos entrado en unha vorágine de anuncios de actuaciones que, más que afectar a la movilidad de los coruñeses, habría que decir que van a castigar a los coruñeses. Y no lo digo gratuitamente. Así es como se sienten los vecinos y comerciantes que se han dirigido a nosotros, y nosotros, como grupo que escucha, queremos traerlo a este pleno. No es la primera vez que se lo advertimos y nos tememos que no será la última. En el pleno de febrero ya le preguntábamos qué medidas iba a adoptar para compensar la eliminación de aparcamientos en varios barrios. Actuaciones como las calles Alcalde Marchers, Puga y Parga, obras de ampliación de aceras en Sagrada Familia, Mayos, Ensanche, Pescadería, Los Castros, llegando casi a totalizar una supresión de 500 plazas de aparcamiento. Si ya en estas fechas nos preocupaba este tema, en el último pleno volvimos a incidir en actuaciones que se implantaban en algunas zonas sin consenso con vecinos y comerciantes. En todos los casos, la ausencia de información fue común a todos ellos. Como le decíamos en febrero, y se lo recordamos ahora, todos queremos mejorar la vida de los coruñeses, pero los pasos a dar tienen que hacerse con el consenso necesario de los afectados. Sin diálogo y negociación previos no vamos a ninguna parte, y no ir a ninguna parte en movilidad es un problema. En los últimos días seguimos con el conflicto de Pardo Bazán y aumentan los temores de vecinos y comerciantes con los últimos anuncios. San Agustín, San Andrés, el carril bus de Juan Flórez afectando a más de 175 plazas, Pintor Joaquín Bamonte, 40 plazas o las nada tranquilizadoras palabras de la alcaldesa en el entorno de Santa Margarita. Leemos declaraciones que dicen: cada vez que se habla de una plataforma reservada, una de las cosas que se plantean es que se van a perder X plazas de aparcamiento. Y no se pierden. Son un espacio que deja de utilizarse para aparcar y se utiliza para otra cosa. ¿Comparte usted esta filosofía? Si nos lo explica a todos, pues igual lo llegamos a entender algún día. A la preocupación de vecinos y comerciantes en estas zonas hay que añadir ahora otra más. Esta forma de hacer política con la movilidad va a tener un precio muy caro para los coruñeses. ¿Cuál es la consecuencia de todas estas decisiones atropelladas? Que se ven obligados a realizar la ampliación del perímetro de la hora para compensar a la concesionaria por la pérdida de aparcamientos en el centro. Debido a ello, los vecinos de barrios donde ahora aparcar es gratis van a tener que comenzar a pagar. ¿Y por qué ha sucedido esto? Porque no han pensado en las consecuencias de sus decisiones ni en las alternativas. Han entonado un sálvese quien pueda. Han optado por la solución más facilona y menos imaginativa, que nos hace llegar a una conclusión. El estacionamiento libre será cada vez más escaso y pagarán los de siempre, los vecinos. Es imprescindible realizar una política de concienciación, no de imposición, mediante campañas que aconsejen realizar dentro de la ciudad más recorridos a pie. Tenemos una ciudad con unas condiciones óptimas para caminarla. Y hay que disminuir paulatinamente el tráfico diario que penetra en nuestra ciudad, garantizando un buen transporte público,
Aprovechemos el esfuerzo que está realizando la Xunta con los buses metropolitanos. No traslademos el mensaje, que ya está calando, de que no vengas a Coruña, que es imposible aparcar y circular. Pensemos en nuestro pequeño comercio, en la hostelería y en nuestros servicios. Se lo volvemos a recordar, no convirtamos la movilidad de la ciudad en un arma arrojadiza, generadora de polémicas y enfrentamientos, por la forma en la que se toman las decisiones. Muchas gracias. Señor Deus, pareceme estar nun déjà vu, non respecto da intervención do pleno pasado, porque realmente reproduciu casi literalmente. Eu realmente non sei se están convencidos da posición que están a manifestar en materia de novas políticas de mobilidade. Eu non sei se realmente siguen apostando por unha mobilidade do século anterior, non vou dicir que trasnochada, pero que poda ser nociva en termos de saúde ambiental e de saúde pública, ou se apostamos de verdade, como estamos traballando no marco da Mesa da Mobilidade, que nace desa declaración institucional por unha mobilidade máis sostible na cidade, porque realmente están levando adiante pois unha estrategia de desinformación que, bueno, que logo tratan de convertir en unha tergiversación de datos. Realmente é difícil entender como nos poden acusar de non falar co sector do comercio e de non falar co sector dos veciños, co sector veciñal en xeral e coas veciñanzas deses ámbitos en particular. Se lle comentei outro día que faláramos e que nos pedira o sector veciñal e comercial de alcalde Marchesi esa peatonalización. Falamos co sector de Monte das Moas, pediu unha asociación de vecinos esa peatonalización. Estamos e falamos, e o saben perfectamente, cos veciños e ca hostelería de Emilia Pardo Bazán. Estamos falando con todos os sectores a hora de establecer novos modelos de mobilidade, e o saben perfectamente. Si a cultura do Partido Popular en materia de mobilidade, que non en materia de mobilidade, en materia de novo desenvolvemento urbano máis sostible e novas índices de saúde ambiental, esta nos lembra aquelas políticas de levantar un carril bus, porque como se nos pode preguntar cando se fala de plataforma reservada para transporte público, se hai menos prazas de aparcamento, para que? Pois é para que o transporte público colectivo teña prioridade. É así de claro. Eso está absolutamente e ten que ser absolutamente compatible, evidentemente, con reforzar as prazas de aparcamento para os residentes, efectivamente, como estamos facendo para compensar naquelas zonas onde había plazas verdes, e ese obxectivo da nova ordenanza xeral de mobilidade, entre outras cousas. É dicir, os parámetros de funcionamento da hora teñen 22 anos. Temos que empezar a falar en materia de aparcamento en superficie de ter en conta as necesidades de aparcamento das persoas con mobilidade reducida, dos tipos de vehículos en función das súas emisións. Temos que estudiar e reforzar os mecanismos para garantir o aparcamento de carga e descarga, o reparto de última milla, a aparición de vehículos de empresa e de renting que podan ter tamén posibilidades de aparcamento. Temos que actualizar, en definitiva, toda a política de mobilidade. A min, o que me está parecendo realmente preocupante é que, máis alá desas palabras a priori favorables a unha nova mobilidade máis sostible, que se enzarcen ou que traten de enzanzar a veciños e comerciantes que están demandando novos modelos de cidade en esta dinámica de que estamos simplemente levantando ou aumentando un perímetro da hora para poder pagar máis por aparcar. Creo que realmente é un pouco, como dicía, permítame a expresión miope esta visión da nova mobilidade. Máis nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Última pregunta do Partido Popular, señor Fernández Prado. Gracias de nuevo, alcaldesa. Buenas tardes. ¿Qué contactos mantuvo la alcaldesa con el Gobierno de España para asegurar que el proyecto de presupuestos generales para 2021 contenga las partidas económicas necesarias para las inversiones en la ciudad que deberían estar en ejecución o finalizados? Señor Laje. Pois, señor Fernández Prado, a posición do Goberno e a posición da alcaldesa con respecto ás inversións do Estado é unha posición que se ten destacado aquí en diferentes plenos municipais. Quero recordarlle que incluso se fixo un pleno, diría que nun momento ademais bastante complexo e difícil, non?
A situación actual é unha situación tamén complexa, porque seguimos vivindo nun momento onde a certidume pois é o que menos abunda, pero por razóns obxectivas. Creo que a defensa dos intereses da cidade e as inversións e as actuacións que deben de levarse a cabo forman parte non só da axenda. Xestións se fan todos os meses e todas as semanas. Hai un horizonte temporal, ese horizonte temporal está marcado polos orzamentos xerais do Estado e eu creo que nese espacio imos a poder atoparnos. Creo que algunhas cousas se poden ir vendo xa. Eu gustaríame xa nesta primeira resposta, porque creo que é algo bastante evidente, hai algúns pasos dados. É dicir, fíxese cantos anos se leva falando de desatascar o dragao da Ría do Burgo, por poñerlle un exemplo. Fíxese canto tempo se perdeu co tema da intermodal e por fin quedou desatascado. Bueno, se están dando pasos importantes, non coa rapidez que nos gustaría a todos, pero eu creo que estamos todos moi condicionados pola realidade económica e pola incertidume. Dito isto, creo que a alcaldesa está traballando con unha intensidade que, bueno, pois co paso dos meses iremos vendo os froitos pouco a pouco, pero temos que saber todos que estamos moi condicionados polos ingresos do Estado, pola capacidade de licitación de obras e tamén, bueno, podría ser así de magnánimo, pero decir que un pouco de por favor non está mal, porque vostedes tiveron responsabilidades dende o ano 11 ata o ano 18 e a verdade é que non mancharon nada, non deixaron pegada ningunha e a esta cidade nótaselle moito que leva bastantes anos esperando porque volva a haber un goberno socialista na cidade e unha alcaldesa neste caso que defenda os intereses da cidade por riba de calquera actuación partidaria. Muchas gracias. Permítame antes, señor Laje, que le traslade nuestra preocupación sobre lo que acabamos de escuchar respecto al presupuesto municipal, porque ponernos a hablar de negociar un presupuesto estatal, un presupuesto del Gobierno de España, cuando no están dispuestos ni a negociar el presupuesto local, pues le quita un poco de actualidad a la pregunta. Permítame también que le diga que nos preocupa la poca ambición, porque si usted ve nuestra moción, justo creemos que en el momento de máxima crisis económica, en el momento de peores datos económicos de la ciudad en comparación con el resto de ciudades gallegas, que tenemos los peores datos de empleo de las 7 ciudades gallegas, en ese momento de crisis y lo que está por venir y va a seguir viniendo, hace más falta que nunca el diálogo y un acuerdo y un presupuesto de acuerdo a estas necesidades y no uno que se aprobó antes del COVID. Y que hicimos un presco, pero ahora hay que hacer un presupuesto presco global y que permitirá luego modificar esos prescos. Pero lo que oímos es que nos dijo que iban a bajar muchísimo los ingresos, nos dice que van a mantener el presupuesto actual, nos dice la ministra ayer que a los municipios les van a anular el techo de gasto, vemos lo que va a pasar. Deuda y que paguemos las generaciones siguientes y los años siguientes todos los gastos que ficticiamente vamos a generar, pues hablando de un presupuesto que no es real porque no tenemos esos ingresos. Y esto es la política del PSOE de siempre, y está bien, es la suya, pero claro, si al menos por lo menos hubiese dicho, como la Xunta, estamos esperando a que el Consejo de Política Fiscal y Financiera, que va a ser la próxima semana y llevamos pidiéndolo semanas, nos dé unos macrodatos y a lo mejor no llegamos al día 1, pero vamos a intentar hacer un presupuesto para la crisis, pues a lo mejor nos hubiese dejado un poquito más tranquilos y veríamos un poco de ambición y de ganas de ayudar a la gente. Porque evidentemente, claro que va a manejar más dinero, pero es de forma ficticia o para pagar a Chedevo. Entonces, nosotros le pediríamos que vuelva a leer la moción, esa moción que antes despreciaron, que vuelva a leer el espíritu, que vuelva a leer nuestra mano tendida para que en el momento de mayor crisis económica que va a sufrir esta ciudad, seguramente, si no nos engañamos con los ERTEs, pasa el 25% de paro en marzo, pues que pongamos por lo menos las herramientas municipales para que no sigamos construyendo un castillo en el aire, porque es pan para estos meses, pero hambre para el futuro. Y creo que merece la pena. Del tema del presupuesto, justo lo decíamos por eso. No es verdad que con el COVID no se hagan inversiones en otros sitios. El problema es que están yendo al Mediterráneo. Y el problema es que hay otras ciudades gallegas que tienen inversiones de fomento. En los 2 años
que lleva Pedro Sánchez, desde el 2018 no ha invertido un solo euro en la ciudad. Sí en otras ciudades gallegas y sí en el Mediterráneo. Y además tenía 142 millones solo para La Coruña consignados. Solo les pedimos que intenten dejar firmado con el presupuesto del PP del 2018 que dejen licitadas la Ría del Burgo, el dragado de la Ría del Burgo y la intermodal. Con que dejen eso en estos 2 meses o 3 antes de que porque está el dinero, está el acuerdo, apuren esas negociaciones porque con el del 21 no vamos a tener ni los 142 ni para esas obras. Por eso es sencillamente lo que le pedimos, que en ese sentido hagan esas negociaciones, porque los presupuestos, cuando ya estén escritos, ya ahí mover algo va a ser muy complicado. Es ahora el momento de llamar, es el momento de tener ahora las reuniones. No han trascendido, espero que hayan tenido, y les animo a aprovechar el presupuesto de 2018 que tiene esas partidas y se pueden licitar mañana. Mañana se pueden licitar porque seguimos prorrogando el del PP del 18 y está el dinero. Pues es lo único que les pedimos, lo mínimo que se merece La Coruña. Ya no digo el resto de proyectos y de obras, pero en otras ciudades y en otros territorios está yendo el dinero de inversión y está yendo el dinero de fomento. Coruña lo necesita porque los datos del paro son muy duros. Y permítame que, como siempre que hablamos de presupuestos, me saca el tema de la Orquesta Sinfónica, permítanme solo un comentario final. Yo creo que también es momento de sentarse, de hablar y de negociar, también con el Estado, porque es la única orquesta, si no la de las únicas, que no recibe dinero del Gobierno central. Creo que también podría poner el Gobierno central algo de dinero para la Orquesta Sinfónica, y le animo a que hoy lea la entrevista al director de la Orquesta Sinfónica, que, como usted bien dice, y creo que sabe de lo que habla, sabe de lo que se está moviendo por el mundo y da las gracias al Ayuntamiento y a la Xunta de Galicia por el apoyo en estos momentos que no lo están teniendo otras orquestas y que no lo están teniendo ni en España ni en el resto del mundo. Un señor que sabe en lo que estamos jugando, siéntense a hablar con las administraciones porque los datos de empleo y de actividad económica en Coruña preocupan y tenemos que ponernos todos manos a la obra. Nada más y muchas gracias. Señor Fernández Prado, agradecerlle todos os consellos. Efectivamente, podes recurrir a dispoñer de máis fondos, sesando o Estado ou de calquera outra administración supramunicipal. Neste caso, se empezamos porque quen debe máis de 5 millóns os pague, tampouco nos iría mal. Eu creo que vostede tería moito máis crédito se fora capaz de ser igual de exixente con que metamos o Estado. A nos parece ben, só faltaría. E todo o que signifique poñer en valor a Orquesta Sinfónica de Galicia, aí nos vai a topar. Dito isto, claro, ao mellor están acostumbrados a que a política se faga en base a unha representación ou sobre-representación. Claro que o que non imos é a ir a un orzamento que se xa peor que o que teñamos. É claro que estamos dispostos a acordar con todos os grupos un novo presco. É claro que estamos dispostos a que tomemos as decisións necesarias para mellorar a política orzamentaria. Pero a realidade económica que hai hoxe é innegable. O nivel de incertidume pouco discutible, sobre todo entre persoas que coñezan algo cal é a situación macroeconómica. Vostede creo que entende perfectamente de que estamos a falar. E, ademais, pareceme moi ben que fale dos orzamentos do 2018. Eu o que lle preguntaría que pasou entre o ano 11 e o ano 18, señor Fernández Prado. Quero dicir, claro, o que se está facendo agora é o que vostedes non fixeron antes. Sin dúbida ninguna, señor Fernández Prado, cando se desatasca, a ver, por que a cidade da Coruña quedou a cola nas intermodais? Non gobernou o Partido Socialista entre o ano 11. Non, señor Fernández Prado, non lle bote a culpa aos que teño detrás, que levanas habitualmente de todo, pero non as teñen de todo, porque vostedes gobernaron 4 anos. Vostedes gobernaron 4 anos. É dicir, o que hai é unha realidade. Aquí nesta cidade o reloj parouse no ano 2010. E reactívase, volveselle a dar corda o reloxo no ano 19. Vostedes o que non poden pretender é que a señora alcaldesa resolva todos os problemas dun plumazo. Agora ben, cando se desatasca a licitación do dragado da Ría do Burgo é agora, non foi. E vostedes gobernaron durante 8 anos, incluso con maioría absoluta, señor Fernández Prado. Cando se desatasca o convenio da intermodal é agora.
Por poñer eses dous exemplos. E é certo que non andamos a facer fotos nin anuncios. Procuramos traballar en silencio para conseguir os obxectivos na maior parte das ocasións. E non se poñan nerviosos porque é así. E cando teñamos novas inversións polas que estamos traballando e pola captación de novos fondos, daremos conta deles. Pero o que a mí non me gusta é ir detrás dos anuncios. E, polo tanto, sean rigurosos, vostedes son unha formación política que ten tido responsabilidades de goberno e saben perfectamente que estamos nun momento complexo e difícil. Ahora, o que non poden poñer en dúbida é o compromiso deste goberno e, nomeadamente, da alcaldesa da cidade na defensa dos intereses da cidade. Goberne quen goberne no Estado. Vaiselle convocar, tal como ten dito este goberno esta mesma mañá, por indicación da nosa alcaldesa, vaise convocar a todos os grupos municipais para que pactemos un acordo entre todos os grupos de cales son as demandas diante da Xunta nos orzamentos e diante do Estado. Agardemos que o Partido Popular non se borre do acordo e capaz de ser igual de exixente en Santiago que o é en Madrid. Que sexa capaz de ser igual de exixente cando non gobernan que cando gobernan. O que se van a topar é un goberno e unha alcaldesa que está poñendo por riba a cidade, por riba de calquera interese partidario. Ao mellor non lles gusta, pero é a realidade. Algúns chamanlle o ADN do socialismo coruñés e eu creo que explica un pouco por que o Partido Socialista gobernou esta cidade todos os anos que gobernou, porque puxo por diante sempre os coruñeses e as coruñesas. Vostedes non. Moitas grazas, señor Laje. Rematan as preguntas orais. As preguntas escritas e o seguinte punto se responderán antes do próximo pleno. Pasamos xa aos rogos orais. Bloque Nacionalista Galego. Sí. O Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno local inclúa no articulado dos convenios nominativos cláusulas lingüísticas co fin de promover que as entidades empreguen o galego no material informativo das actividades que son financiadas polo Concello da Coruña. E outro rogo: o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno local deseñe unha programación para promocionar e poñer en valor a Banda Municipal de Música da Coruña, xa que ficou excluída inexplicablemente das actividades programadas e anunciadas para este outono, e xa que desde o domingo pasado non ten programada ningunha soa actuación desde esa data en diante. Moitas grazas, señora Beira. Turno da Marea Atlántica. Moitas grazas. Durante o presente mandato estamos a observar un funcionamento atropelado e pouco rigoroso do Goberno en cuestións que deberán ter un funcionamento normal e ordinario, como é o da convocatoria das xuntas de Goberno. Neste aspecto en particular, comprobamos que existe un abuso constante e reiterado de figuras que deberán ser excepcionais como procedimento de urxencia ou extraordinario, o cal empece o necesario labor de control e seguimento da oposición. Por todo de bandito, pregamos ao Goberno que convoque preferentemente as xuntas de Goberno de xeito ordinario, para así darlle acceso a documentación á oposición con 24 horas de antelación tal e como recolle a norma. Moitas grazas. Nas últimas semanas sucédense as queixas da veciñanza polo servizo de cita previa nos rexistros municipais, nomeadamente nas demoras que existen para trámites básicos como unha nova alta ou unha modificación do padrón, así como para a tramitación ou renovación da tarxeta Millennium. En ambos casos, a veciñanza ten que agardar máis de 3 semanas para poder facer algún dos trámites, inclusive nos casos de persoas que están agardando polos bonos sociais. Rogo que o Goberno municipal resolva canto antes os retrasos que existen actualmente de máis de 3 semanas na cita previa para trámites básicos de padrón e da tarxeta Millennium. A situación da Banda Municipal de Música non é, dende logo, a que merece unha institución da súa calidade, cos seus máis de 70 anos de historia, compromiso e servizo público na cidade da Coruña. A precariedade que se arrastra dende hai máis dunha década súmanse nos últimos 15 meses os problemas causados polo que o propio colectivo cualificaba nun comunicado recente como apatía ou incapacidade do goberno local.
A cancelación de 2 concertos previstos para o mes de setembro por falta de persoal puxo en evidencia a gravidade da situación e a urxencia de dar resposta ás demandas da formación que precisa máis persoal, tanto artístico como administrativo, e un horizonte a curto, medio e longo prazo. Un proxecto, unha dirección, garantías de estabilidade, condicións dignas para traballar e un modelo de xestión acaído ás singularidades dunha banda municipal da súa envergadura. Polo tanto, preséntase o seguinte rogo que a alcaldesa, como nova responsable da área de cultura, se reúna a maior brevidade posible co conxunto da banda de música municipal e ofreza solucións ante as diversas problemáticas que está a sofrir o colectivo, dotando a banda municipal dun horizonte estable e unhas condicións dignas de traballo. Outro rogo, no pleno da Corporación do pasado 30 de xullo de 2020, a iniciativa do Grupo Municipal da Marea Atlántica, incluíronse no expediente de modificación de crédito M3-2020 os recursos precisos para a sinatura de varios convenios, entre eles convenio en favor da Asociación de Librarías da Coruña para actividades de dinamización e promoción da lectura, convenio en favor da Asociación Galega de Salas de Música ao Vivo Clubtura para a organización e celebración do Festival Atlántico de Bandas Locais en salas de concertos da cidade. Polo tanto, preséntase o seguinte rogo. Que se aceleren os trámites para proceder canto antes á formalización e sinatura destes convenios a fin de que as entidades poidan executalos coas menores dificultades posibles no presente exercicio. 2, que se axilicen así mesmo os trámites para a formalización do conxunto dos convenios previstos no anexo de subvencións nominativas do Orzamento 2020. 3, que se facilite información detallada aos membros da Corporación sobre o estado de execución destes convenios e do conxunto do capítulo 4 dos orzamentos. Nada máis, moitas grazas. E o último rogo, o Concello ten, entre outras competencias, a de favorecer a práctica e a actividade deportiva autónoma da veciñanza. Para iso é obriga a Administración garantir unha democratización no acceso a todas as instalacións e equipamentos deportivos, tanto as preparadas para a práctica profesional como as que se atopan no espazo público. Actualmente existe un déficit de instalacións deportivas no espazo público en algúns barrios da Coruña. É o caso de Monte Alto, que con case 30.000 veciñas e veciños conta con unha soa canastra, a situada na praza de Indalecio Prieto. Rogo que o Goberno Municipal resolva o déficit de instalacións deportivas urbanas nos barrios, nomeadamente no barrio de Monte Alto. Moitas grazas ao Grupo da Marea Atlántica. Turno xa para os rogos orais do Partido Popular. Adiante. Grazas, señora alcaldesa. Comezou o curso na Universidade da Coruña e a falta de previsión que denunciábamos no pleno pasado segue presente. Nesta ocasión trátase do servizo de tranvías cun escaso número de buses en funcionamento. Unha cuestión moi prexudicial, dado que o alto número de usuarios imposibilita o cumprimento das medidas de distanciamento físico. Unha queixa latente que se contrapón cos estritos protocolos de obrigado cumprimento nas aulas, por exemplo. Asemade, a impartición de clases en novos centros no campus de Riazor, lonxe do centro de estudios habitual no campus del Viña, e a falta de servizo de tranvías que conecten ambos centros imposibilita ao estudantado compaxinar os horarios dos estudos en orde. É por iso que rogo que, co fin de seguir loitando contra a COVID-19, como determinan as autoridades sanitarias, e de axudar a comunidade universitaria no seu quefacer diario, amplíen o servizo de tranvías con máis número de vehículos e tamén habiliten unha ruta lanzadeira entre os campus del Viña e Riazor. E o seguinte rogo sería, dende fai meses, veciños e comerciantes das rúas Capitán Juan Varela e Cidade de Lugo veñen queixándose da falta de mantemento nas instalacións lumínicas da zona. Non foron poucas as chamadas do 010 sen obter resposta, xa que ninguén se achegou a coñecer a problemática, nin moito menos a solucionalo. E por iso que rogo que acondicionen a zona e reparen a falta de luz nas farolas destas dúas rúas. Grazas. Boa tarde. Gracias, señora alcaldesa. Tendo en conta que unha das competencias municipais en materia de deportes é a promoción da actividade deportiva e a xestión dos usos das instalacións deportivas municipais, rogo que o Goberno Municipal e a Concelleira de Deportes tome medidas para arranxar a pista de patinaxe da Dormideiras debido ao estado en que se atopan as xuntas de pavimento, o peche perimetral con óxidos e pavimento aberto, o que dificulta a actividade. O seguinte rogo, tendo en conta que no mes de xuño de 2020 aprobouse unha moción onde se acordaba elaborar un novo plan deportivo municipal para entidades deportivas e eximir do pago da taxa polo uso das instalacións deportivas ás asociacións e clubes sen ánimo de lucro para axudar así a súa recuperación con actividades de promoción deportiva e física, rogo ao Goberno Municipal e á Concellería de Deportes que, tendo en conta esta moción aprobada, realice as xestións necesarias para o seu cumprimento, xa que a día de hoxe estas entidades deportivas seguen a satisfacer
o pago do uso das instalacións deportivas municipais. Tendo en conta que unha das competencias municipais en materia de deportes é a promoción da actividade deportiva e tendo para iso instrumentos como convenios nominativos e subvencións de concurrencia competitiva que deberían de obedecer a criterios obxectivos e fundamentados con argumentos reais da práctica deportiva e observando que se están a cometer firmas de convenios deportivos sen obedecer a unha política clara de xestión deportiva, rogo a este Goberno municipal e a Consellería de Deportes reevalúe os criterios de adxudicación de convenios xa que se están a cometer injustizas con entidades deportivas que, encontrándose en condicións de igualdade, non dispoñen dos convenios nominativos. E, por último, o Clube Rítmica Millennium atravesa unha delicada situación por non dispoñer na actualidade de instalacións municipais nas que practicar o seu deporte. As gimnastas mesmo realizaron unha sentada como protesta na porta do espazo municipal onde adoitan facer e a mesma hora en que utilizan, pero non lles permiten acceder a pesar de estar desocupado. Esta situación agrávase polo feito de que desde transcorreu máis dun mes sen que ninguén do Goberno municipal recibíeles, nin atenda a súa demanda, que simplemente é volver contar con un espazo municipal adecuado para practicar o seu deporte que é a gimnasia. Rogo que este Goberno municipal e a Consellería de Deportes reciba o Clube Rítmica Millennium e atenda a súa demanda de volver a contar con un espazo municipal adecuado para practicar os nenos o seu deporte. Moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, pois moitas grazas. Ata aquí a sesión ordinaria deste pleno municipal. Pasamos xa ao escano cidadán. Había dúas peticións, unha decae porque o solicitante tivo que abandonar o Palacio Municipal, non pode quedarse. Queda unha das solicitudes, dona María Rosario Catoira Rodríguez, cando queira, pase, sente. Benvida ao Pleno do Concello da Coruña, señora Catoira. Pode estar sentada ou de pé, como estea máis cómoda. Sabe que o tempo do escano cidadán son 3 minutos, aínda que somos laxos nos tempos. Logo de rematar a súa intervención, será respondida polo Goberno Municipal. Adiante, cando queira. Buenas tardes a todos. Señora alcaldesa, en primer lugar, agradecerle que me permita esta intervención. Tengo 74 años. He nacido en La Coruña y he vivido siempre en ella. Y amo a mi ciudad como ustedes no se pueden ni imaginar. Y les aseguro que nunca he visto a mi querida Coruña como en estos últimos 5 años y medio, tan deteriorada, sucia, oscura y abandonada. La Coruña ha pasado de ser una de las ciudades más bonitas de España a ser una de las más sucias. Esta ciudad tiene, entre otros muchos, un grandísimo problema, que es la falta de un servicio de mantenimiento. Miren si hay abandono, que en una acera de la calle de Alfonso VII lleva tirada una señal vertical de tráfico un mes. Esto demuestra que los deterioros siguen ahí y cada vez se hacen mayores. Yo vivo en la zona del Ensanche y la Falperra, y en la plaza de Antonio Tenreiro, que es una de las entradas a la ciudad, hay 7 pasos de peatones, a cada cual en peor estado. Y por ahí pasan personas válidas y no válidas. Y las escaleras de Maestro Clavé, en estos últimos 5 años y medio, casi puedo asegurar que no han visto al servicio de limpieza nunca. Señora alcaldesa, no se gobierna solo en los despachos, se gobierna en la calle, escuchando y palpando la preocupación de los vecinos. Salgan ustedes a la calle, escuchen a la gente y paseen por los barrios. Tiene usted al mejor equipo de asesores y gratis, que son los vecinos de esta ciudad. Las decisiones que toman ustedes en los despachos encajan todas fantásticamente, pero creo que hay que verlas in situ para comprobar las posibles consecuencias. Yo camino 1 hora todas las mañanas y les aseguro que poniendo muchas veces en peligro mi físico,
porque entre lo mal que está el pavimento, los patinetes y las bicicletas que circulan con total impunidad por las aceras, va una sorteando obstáculos y echándole mucho valor para en estas circunstancias salir a caminar. ¿Dónde está la policía? En una hora de caminata entre Linares, Rivas, Cantones, Calle Real y San Andrés no me tropiezo con ninguno. En la calle Dr. Fleming tenemos en este momento 2 edificios con ocupas. ¿Dónde está la policía de barrio? Por supuesto que no hago responsable de esta ausencia a la policía, sino a las medidas y decisiones de este Gobierno municipal. Señora alcaldesa, desde este Gobierno municipal de izquierdas están ustedes aplicando en la calle políticas antisociales, perjudicando al que menos poder adquisitivo tiene. No todos pueden pagar un parking o tienen plaza de garaje. ¿Qué hacen con el coche? ¿Lo pliegan, lo guardan en el bolsillo y lo suben a casa? Señora alcaldesa, en mi barrio hemos sufrido con el Gobierno anterior, que ahora son sus socios, toda serie de ninguneos y despropósitos. Hablo del proyecto del Mercado de Santa Lucía y del Centro de Salud de Federico Tapia. Algunos de los responsables de esos ninguneos están sentados en esa bancada. Es muy importante este proyecto para los vecinos del barrio, señora alcaldesa, y esperamos de usted que lo haga efectivo lo más rápido posible, ya que este proyecto va a servir para dinamizar nuestro barrio. Podría enumerar un sinfín más de deficiencias, pero no me llegaría el tiempo, solo algunas más. Supresión de vuelos en Alvedro, tema deportivo, al principio mucho ruido y ahora nada. El paso de peatones de Sánchez Bregua, regulado, le aseguro, para corredores de maratón, porque un peatón normal no llega ni a la mitad del paso. ¿Y los mojones de María Pita, de dónde los quitaron? Es el mayor despropósito urbanístico que he visto nunca. En un coche, desde la Marina hasta el antiguo Banco Pastor, con 2 autobuses delante, tardo más que en ir a Pastoriza andando. Hay un motivo de preocupación en la calle y es la despreocupación de este Gobierno con respecto a las peticiones de los vecinos. Hay un vecino de Federico Tapia, dueño de una cafetería, que ha enviado una carta a la Concejalía de Medio Ambiente hace 2 meses y no tiene respuesta. Yo misma, señora alcaldesa, 3 días antes de que usted tomara posesión, yo he pedido en el registro de este ayuntamiento una cita con usted. A mí no me ha contestado nadie. Eso crea mucho desánimo en la calle y preocupación porque creemos los vecinos que a ustedes no les interesamos absolutamente nada. Hay una frase anónima que dice: existen personas especialistas en detectar los fallos ajenos, pero son miopes a la hora de ver los suyos. Termino ya, señora alcaldesa. El Gobierno anterior de este ayuntamiento fue la Marea y el PSOE. Ahora es el PSOE y la Marea. Y la apreciación que hay en la calle es que son las mismas personas con distintos trajes. Muchas gracias a todos. Moitas grazas, señora Catoira. Valle responder o señor Laje, voceiro do Goberno Municipal. Boa tarde. Moitas grazas, señora Catoira. En primeiro lugar, darlle as gracias. E darlle as gracias porque toda a aportación que fai un cidadá, toda a aportación que fai un veciño, unha veciña, é unha aportación a ter en conta. Vostede non só o fixo con detalle, sino que o fixo con sumo respeto, cousa que, ademais, se agradece e dalle a altura a súa intervención. Todos queremos a cidade e vostede puxo de manifesto o amor que ten pola cidade da Coruña. Pero tamén puxo de manifesto os retos. Quero dicirlle que os retos que este Goberno, coa alcaldesa á cabeza, ten son retos compartidos co que vostede expuxo aquí. Mais alá da ideoloxía que teñamos cada un, podemos coincidir, e podemos coincidir nalgúnas das preocupacións. Diría que son preocupacións, e é razonable que o sexan. Son preocupacións que vostede atopa con un veciño, con unha veciña, que comparte e incluso comenta. Por iso é útil, dende o noso punto de vista, o que vostede fixose aquí, porque aportounos información, fixo crítica, que está ben, porque tamén estamos aquí para ser criticados e para aprender da crítica. Pero tamén é unha boa oportunidade para decirlle
que este goberno, coa alcaldesa á cabeza, quere facer unha cidade máis accesible, e a estamos facendo máis accesible. Tamén temos un reto, e efectivamente vostede puso sobre a mesa o problema que hai de millora da limpeza. Hoxe mismo lle podo decir que despois de moitos meses, por desgracia, máis que meses, xa diríamos anos, se puso en marcha o novo contrato da limpeza viaria. Entendo as súas queixas, é razonable porque é compartido. Só cabe millorar e agardamos millorar moito. Pero tamén vostede fixo referencia ao mantemento, a milloras que son necesarias no ámbito urbano. Se están acometendo moitas milloras e somos conscientes de que nos últimos 8 ou 10 anos houbo unha situación diferente. Para non formular críticas ao pasado e sin mirar cara ao futuro, pero tendo os pés no chan e falando do presente, todas as aportacións que vostede fixose aquí non só son tidas en conta polo seu contido, falando dunha árbore, dun banco, da limpieza, da suciedade ou do tempo que leva a poder cruzar un paso peonil. Todo iso forma parte da realidade do día a día que vivimos todas e todas. E decirlle que a alcaldesa está a pé de rúa e decirlle que unha expresión que vostede utilizou hoxe aquí é compartida por este goberno. Saímos dos despachos, aseguro yo. Nos despachos hai que estar, hai que traballar, pero saímos e escoitamos. E imos a seguilo facendo. É certo que despois, como vostede ben sabe, porque é unha persona con un traxecto vital que lle permite, máis que a nós, ter máis experiencias, non sempre chove a gusto de todos. Pero vamos a intentar que boa parte das preocupacións que puso sobre a mesa poidan ser atendidas. É un reto que temos todos e, desde logo, espero que, aínda que non poidamos dar satisfacción ao 100% a todas as súas inquietudes, si poidamos responder a unha boa parte delas. Neste goberno, e en calquera goberno, o que se debe de esperar é que falemos e nos entendamos todos. Hoxe nos toca gobernar a nós. Goberna agora mesmo o Partido Socialista, igual que antes gobernou a Marea ou gobernou o Partido Popular. Pero, por riba da cor política que teñamos ou da ideoloxía que teñamos, está algo que é fundamental, que é a defensa dos intereses da nosa cidade, que se resume no que vostede hoxe trouxo aquí a este pleno. A voz dunha cidadá que pon de manifesto problemas que necesitan respostas. Comenzando tamén pola millora da atención cidadá. No ano 2021 temos previsto desplegar un plan de atención cidadá que millore a resposta. Pedirlle disculpas porque nalgún momento pudo suceder. Non hai ninguén que sexa infalible. Se houve unha carta, un escrito que quedara sin resposta, terá resposta, non teña ninguna dúbida. En calquera caso, o noso compromiso é firme e o da alcaldesa é o compromiso que temos todas e todos, que é mellorar a cidade. E faise mellor cidade cando os cidadáns se implican como vostede fixose aquí. Por iso quero rematar como comecei a intervención, trasladándolle o agradecemento pola súa intervención en nome de todo o Goberno Municipal e en nome da nosa alcaldesa. Así facemos cidade e mellor se a facemos entre todos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Fago mías as palabras do voceiro do Goberno, señora Catoira. Moitas grazas pola súa participación neste escano cidadán. Ao resto dos membros da corporación, moitas grazas a todos e a todas unha vez máis polo debate e polo seu traballo. Señor Varela, saúde, sorte e vémonos pronto. Moitas grazas. Boa tarde.